Hola, rapazas e rapaces. Non me botabades de menos? Eu a vos moito, pero estaba a preparar o proxecto deste ano, que será moi máxico. Este curso imos a facer un percorrido por Galicia, polos nosos bosques, polos nosos ríos, polos nosos mares. E sabedes por qué? Porque en todos estes lugares se agochan seres mitolóxicos. Sabedes o que son? Pois teredes que investigalo. Só vos contarei que son uns seres máxicos que habitan nas nosas paisaxes e cos que descubriremos moitas lendas e personaxes curiosos, divertidos e algún que outro un pouco terrorífico. Animadesvos? Espero que disfrutedes tanto como a min desta nosa Galicia máxica. Bicos e moreas, quero vos moito, moito.